Como ven vostedes, unha xuntanza na que, en definitiva, non se vai a arranxar absolutamente nada, posto que o goberno municipal sigue enrocado na súa posición de non adaptar o plan xeral de novo, eso sí, recoñecendo que tería que volver a facer unha exposición pública, etcétera, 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 e, polo tanto, os veciños non poderán tampouco saírse coa necesidade que reclaman de que se adapte para mellorar precisamente as zonas no entorno rural. En todo caso, esa xuntanza será unha máis do Plan Xeral de Ordenación Municipal que leva a este paso un longo percorrido. Como tamén longo é o camiño da cidade do Moble, un camiño que xa se perde no tempo e que volveu a retomarse fai pouco. Pois ben, dende a Asociación de Val do Liñares, agora unha peza máis, e é que se denuncian obras ilegais na zona. A Asociación Val do Liñares denuncia obras ilegais en Lagartóns. Despois das últimas novas publicadas en relación ao desenvolvemento da cidade do Moble da Estrada, a Asociación de Defensa do Val de Liñares envía un comunicado no que pretende poñer en coñecemento da opinión pública varios feitos. Por exemplo, que a asociación atópase examinando a documentación de cara a presentar as alegacións que considere oportunas para a protección do patrimonio ambiental da Estrada, patrimonio que parece non importar ao máis mínimo aos mandantarios municipais. Tamén, as afirmacións emitidas dende o Concello nas que se admite que os aspectos ambientais para a Ribeira do Liñares melloran bastante en relación ás pretensións iniciais supoñen o recoñecemento de que a problemática ambiental non se elimina coa modificación exposta ao público. Val de Liñares, digno comunicado, defenderá ata as últimas consecuencias os valores naturais existentes no ámbito. En declaracións atribuídas ao alcalde da Estrada, publicouse que nesa superficie existen xa dende hai tempo entre 15 ou 20 naves industriais e sempre houbo problemas pola inexistente saneamento das mesmas e a proximidade dun río. Val do Liñares solicita que o alcalde faga públicos os nomes das empresas que, segundo el, carecen de saneamento. A asociación tamén quere poñer en coñecemento da opinión pública que solicitou información respecto ao cumprimento da normativa ambiental por parte das empresas existentes na zona e que, unha vez recibida esta, exixirá que se tomen as medidas ao respecto, independentemente da creación da cidade do Moble. Finalmente, Val do Liñares tamén require do Concello da Estrada información sobre diversas obras levadas a cabo nalgúna nave industrial de Lagartóns, xa que a zona é de chan rústico de especial protección e non poden conceder licencias de ampliación de naves. A realización das demanditas obras foi posta en coñecemento das autoridades competentes, as cales se lles exixirá a aplicación do réximen sancionador que corresponda.